Voilà. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes a todas. Un chico que acaba de chegar. Tamén está da asociación. Hola, ¿qué tal? Gracias a todos por vir, por estar aquí, por ter interés no tema que vamos a tratar hoxe, que vai a ser o tema da menopausia. E para iso vamos a empezar cunha xinecóloga que pertenece ao Hospital Ribera Povisa e que tamén é membro e socia da Asociación Española de Estudio da Menopausia. E vos deixo con ela, vale? Moi ben. Bueno, se chama Diana, que non lle dixo, no, Sí. se chama Diana. Para todas. Bueno, moi boas tardes a todos. Castelán, galego, da igual, o que queiramos. Vou a facer misto seguro, o que sai aí, non? Bueno, moitísimas gracias á compañeira por ter crear estas necesidades, non? De que podamos vir, enterarnos un pouco máis, quizáis, oxalá podemos quitar algún mito que aínda anda por aquí, non? Entonces veredes que a presentación o que pensamos primeiro era que sucede cando chega a menopausia, que pasa? O seguinte, aquelas cousas máis frecuentes que nos van a molestar, vale? Quizáis exista algún síntoma que non estabades relacionando coa menopausia e digades, carai, isto era tamén da menopausia, non? Do déficit hormonal. Despois veremos que existen formas de avaliar correctamente como me atopo, de forma obxectiva, e por último, máis interesante, que podo facer para estar ben. Que podo facer para que todas esas cousas que me din que son tan horribles teñan menos impacto e que incluso, que como falamos de que é unha oportunidade de salud, ás veces ainda estemos mellor, que é certo, mellor anos despois da menopausia que incluso como estábamos en época fértil onde tiñamos ás veces outras ocupacións, outros intereses, vale? Polo tanto, como vedes aí, pretendemos que esa muller que estaba toda triste, non? Pase a estar máis contenta, non? Entonces, que nos interesa no inicio? Por que tan importantes as hormonas para nós? Porque temos receptores hormonais desde a cabeza hasta a punta dos pés. Todos os órganos do corpo van a ter receptores hormonais, principalmente o estradiol, o estrógeno, tamén temos os andrógenos, a testosterona e progesterona, pero fundamentalmente esta vai a ter moitísima importancia prácticamente para o funcionamento de todos. Polo tanto, no momento que se van a notar cousas. Vamos a deixar órfanos aqueles órganos que estaban acostumbrados a que o estrógeno estivera estimulando a súa función. E así, o que vedes aquí, temos unha muller que chega a menopausia, se van ao estrógeno, que lle pasa? Pois no primeiro lado vais a ver aqueles síntomas máis frecuentes, os sofocos, síndrome vasomotor, insomnio, ansiedade, depresión, que van da man casi sempre e aparecen moi pronto. O dolor articular tamén aparece moi pronto, non temos que esperar moitos anos para que nos empecemos a notar que dolor das articulacións pequenas, das manos, dos pés, das rodillas. Máis adiante empeza a aparecer o deterioro cognitivo, afectase a memoria, os problemas cardiovasculares, infarto, ictus e os problemas para o hueso coa probabilidade de fractura, osteoporosis, vale? O que vedes aí de síndrome genitourinaria de menopausia é o que antes lle chamábamos atrofia vaginal. Por que se cambiou o nome? Primeiro porque atrofia vaginal é un concepto como que non gustaba demasiado, non? Me dixo que estaba atrófica, non gusta, non? E despois era demasiado sinxelo para en realidade todo o que sucede aí, porque por un lado sí que é certo que a pel se vai a adelgazar e hai cambios en vagina, pero tamén temos problemas co solo pélvico, temos prolapsos, tamén temos incontinencia, tenemos urgencia miccional, es decir, as síntomas urinarios que son moito máis frecuentes despois da menopausia e que na atrofia vaginal non estaban incluídos. Este esquema, eu penso que está ben para a veces localizarme que din menopausia, perimenopausia, transición menopáusica, que pois simplemente de forma sinxela non me funciona
vale, que pena, non me funciona aquí o punteiro. O que vedes é moi fácil. Pubertad, todo o que ven despois, vida fértil, e a idade reproductiva. A última regla é a menopausia. A menopausia é a última regla que teño. Como eu sei que estou na menopausia? Porque estiven 12 meses sen regla, vale? Teño que estar un ano entero sen regla para saber que esa foi a miña última regla. Entre a etapa reproductiva, onde eu teño reglas regulares, e a última regla, sempre hai un período de tempo que é o que vai a producir máis síntomas, que se chama transición menopáusica. É unha etapa de transición, por qué? Porque as reglas que eu tiña reglas toda a vida, tiñan reglas desta maneira, agora son de outra. Véñenme cada 60 días, e outras veces cada 15 días, e me doen máis, e sangro máis, empezo a ter sofocos, e me atopo irritable, e chillo a todo o mundo na casa. Eso é unha transición menopáusica. Estamos nun momento de cambio. Ese momento de cambio é absolutamente constante en todas as mulleres antes de que se vai a regla. E unha vez que se foi, que a fecha da menopausia, todo o que ven despois é a transición menopausia, ou posmenopausia. Como veredes, por tanto, a transición menopáusica, que é o momento do cambio, sempre é o momento da oportunidade. Aí estamos a punto de que esa deficiencia hormonal empece a facer das súas, pero aínda non estamos en deficiencia hormonal, estamos no momento para evitar e suavizar os cambios que van a vir despois. Por eso é un momento tan importante. Como os recalcamos aí, é o momento da oportunidade. Por que o que podemos decir do impacto que ten en todos os síntomas da menopausia? Pois, como vedes, esta é unha encuesta que se publicou fai un par ou 3 de anos, que é unha encuesta a nivel española, en donde se preguntou que síntomas tiñamos máis, que molestaba máis. Fixaros que nos dixeron? Pois nos dixeron, mira, nos primeiros anos e incluso na transición de menopausia, entre os 40 e os 50 anos, o que máis me fastidia son os sofocos, vale? Este está primeiro no ranking. Pero a partir dos 50 anos, como vedes, o que vamos a ter como primeiro síntoma que molesta é a sequedade vaginal e vulvar. En realidade, que quere decir todo isto? O primeiro, que os síntomas son moi frecuentes. Como vedes, 9 de cada 10 mulleres teñen algún síntoma. Polo tanto, moi frecuente. O segundo, que o tipo de síntomas que eu vou a notar depende do momento onde estou. Cando estou chegando á menopausia, probablemente o que me vai a molestar máis é o sofoco, a parte anímica, e despois a atrofia vulvovaginal, os problemas de incontinencia. En general, podemos decir que hai síntomas como o sofoco que se van a marchar, suelen durar unha media de 7 anos, e, polo tanto, sí, parece bastante, ¿no? Un 20% das mulleres teñen despois dos 70 anos, pero mellor non teño por que estar aí, ¿no? Sí. Bueno, 7 desde a transición, que cando chega a menopausa o mellor levas 4 xa, tendo sofocos, non? O que quero dicir é que en xeral son síntomas que van a ir mellorando e van a ir indo a menos. Sen embargo, o síndrome genitourinario cada vez vai ir a máis se non o tratamos. Eso falaremos despois, da importancia de tratalo pronto. Este é o síndrome genitourinario, de acordo? Cambios a nivel da vulva. E que vou a notar? Me pica, me escuece. Creo que teño unha candidiasis. Non, o que teño é un cambio a nivel vulvar por deficiencia estrogénica. Estamos cansados de ver mulleres que non paran de poñerse Canesten, que non paran de utilizar antifúngicos, e o que necesitan é un estrógeno local, de acordo? Non nos olvidemos, picor, escozor, ardor, dolor vulvar son síntomas de deficiencia estrogénica en vulva. Na vagina, como se nota? Teño sequedade, me doen as relacións sexuais e ás veces podo ter tamén sangrado. Suelo pélvico, non é que empece a poñerse mal nese momento, pero todo o que vamos acumulando na vida, os embarazos, os daños no parto, o peso, todo o que vamos facendo vai producindo unha peor, vale? Un peor sostén dos tejidos, e cando chega unha menopausia en donde o tejido se me vai, donde perde esa capacidade, esa elasticidade, é cando vamos a ver con máis frecuencia. E por último, as infeccións. As infeccións urinarias son máis frecuentes despois da menopausia? Sí. E unha das razóns é a atrofia da vejiga, é dicir, a falta estrogénica na da vejiga.
Outro síntoma tremendamente frecuente é a urgencia miccional. É que cando teño ganas teño que ir correndo que non chego. É unha urgencia miccional e iso é un síntoma de falta estroxénica na vejiga. E por que é importante isto que a veces nos parece que só é un pouco de sequedade na vagina? Porque fijaros, este cuadro que vedes aquí á vosa dereita son os autores o que fixeron era comparar a afectación á calidade de vida que producía ese síndrome genitourinario e o comparaban con outras enfermedades. E o que viron aí, o que estades vendo aí, é que os síntomas de atrofia vulvovaginal e os síntomas urinarios teñen o mesmo impacto na vida que pode ter o asma, a fibromialgia, as enfermedades inflamatorias intestinales, as artritis. Parece que son máis importantes, sen embargo, perdemos a calidade de vida, deixamos de facer cousas igual que o deixa de facer unha persoa que ten unha enfermidade que inicialmente pensaríamos que é máis grave. E por qué? Porque se teño dolor non vou a dormir ben, non vou a estar ben. Se teño dor coas relacións, probablemente hai un cambio na parella. Pero se teño incontinencia e cada vez que dou 4 pasos teño que ir a facer pis, pois ao mellor xa non vou a facer o camiño que facía coas miñas amigas, ao mellor xa non vou aos viaxes que facía antes, e o que vou facendo é un aislamiento social. E iso ten unha relación directa con síntomas depresivos. Está estudiado, as mulleres que teñen urgencia miccional, que teñen incontinencia, teñen unha taxa máis alta de diagnósticos de depresión que as mulleres que non o teñen. Volvemos ao noso esquema e ahora vamos co síntoma prínceps, ¿no? Os sofocos, ¿no? Por que son importantes os sofocos? Antes decíamos, bueno, pues cómprase un abanico e xa está, ¿no? É suficiente un abanico para tratar o sofoco? Non. Por moi ben e por moi estupendo que sexa abanico. E por qué? Por o que vedes aquí. Porque un sofoco non solamente é que me poño roja e o mellor me poño a sudar. O sofoco o que está dicindo está señalando a aquela muller que vai a ter un risco alto de un accidente cardiovascular futuro. Para que entendades, cando unha muller ten un sofoco, o que fai o organismo é liberar unha serie de sustancias que activan o sistema de alerta que se chama o sistema simpático da mesma forma que faría cando lle dou un susto. Entonces, unha muller que ten un sofoco é unha muller que lle din un susto. Non é moi agradable que che den, ¿no? Pero imagínate que tes 7 durante o día e outros tantos pola noite. É dicir, estamos sometendo de forma diaria e de forma frecuente a un impacto a nivel cardiovascular. Por eso, os sofocos intensos e os sofocos repetidos están relacionados con máis hipertensión e con máis risco cardiovascular. E por eso hai que tratar o sofoco. Por eso non vale dicir, pois me compro un abanico. No, porque estamos perdendo a oportunidade, volvemos a falar de oportunidades, estamos perdendo a oportunidade de eliminar ese sofoco, de impedir o impacto que o sofoco vai a ter no sistema cardiovascular. Outra das cousas, como vedes aquí, que tamén se ve que está relacionado, é certo, hai un risco máis alto de diabetes e hai un risco máis alto de fractura osteoporótica en todas as localizacións, pero como vedes na cadera é particularmente alto, un 78%, é un risco moito máis alto que aquelas mulleres que non teñen. Ademais, analizou cal era a diferencia a nivel cardiovascular do impacto entre as mulleres que non tiñan sofocos e dentro das que tiñan era igual telos polo día pola noite? Pois non. Como vedes, as mulleres que teñen sofocos moderados e intensos de forma nocturna son as que máis risco teñen a nivel cardiovascular. Polo tanto, xa me pasará? Non. Se teño sofoco, o teño que tratar. Xa veremos como, xa veremos que me funciona, pero hai que tratalo. Unha vez máis, e quero ser moi pesada, porque é o que me interesa aquí que os quededes hoxe, unha é o impacto que é o sofoco. Se me desperta o sofoco pola noite, non vou a dormir. Me está despertando constantemente. O seguinte, se eu durmo mal, se estou teniendo esos achuches, probablemente vou a ter un estado de ánimo alterado. A cousa importante que os quería que vexes aí, esa gráfica que vedes aí, é unha gráfica de mortalidade. O que nos está dicindo, abaixo vedes as edades e arriba é a taxa de mortalidade. Fixaros como, por encima dos 50 anos, a partir dos 50 anos, a primeira causa de mortalidade da muller é a enfermedade cardiovascular. E a partir de aí o será sempre. Primeira causa de morte na muller é o infarto e o ictus. Non é unha causa oncolóxica. E a partir dos 70 anos, a segunda é a fractura de cadera.
E moi por debaixo, afortunadamente, temos outros etioloxías oncolóxicas, vale? Polo tanto, temos que tratar, temos que mellorar o sistema cardiovascular, despois nos va a contar a compañeira tamén. Outra das queixas frecuentes que seguramente moitas mulleres notaron e notamos é a afectación psicolóxica. Hai mulleres que din eu non son eu. Me cabreo todo o tempo, estou irritable, non soporto a ninguén, estou triste. A maior parte das mulleres que toman antidepresivos o empezan a tomar nesta época. A maior parte das mulleres que toman hipnóticos para dormir o empezan nesta época. Quizáis é o momento de entender por que sucede e intentar mellorar de outra forma que non sexa desa forma farmacolóxica que estamos facendo. Probablemente os vai a contar moi ben a compañera, non me meto moito, entender receptores hormonales de estróxeno na neurona. Decíamos que estaban en todas partes, están na neurona. E aí a nivel neuronal teñen importancia en canto a formación de neurotransmisores. Dopamina, serotonina, o sistema GABAérgico, o sistema cortisol que me pon como unha loca. Polo tanto, tamén a alteración a nivel emocional ten que ver coa deficiencia de estrógenos. E por último, unha cousa que a veces preocupan, a famosa niebla mental. A niebla mental non é unha pérdida de memoria por alá. A niebla mental é a dificultad para nombrar as cousas. A dificultad, como se chamaba aquelo de ali, non? Eso é a niebla mental. A dificultade para concentrarme para planificar algo que era capaz de facer antes e agora me fago un lío, non sou capaz de dar 3 con unha. Eso é a niebla mental. É moi típica da transición á menopausia. Na maior parte das mulleres vai a suavizarse e se vai a ir despois, vale? Polo tanto, o importante é tranquilidade. Unha muller que ten niebla mental non quere dicir que este empezando cun proceso de demencia, que realmente o que preocupa moitas veces. O sono, vale? Como vedes aí, os trastornos do sono máis frecuentes na menopausa, máis frecuentes é o insomnio, e despois tamén vemos o síndrome de pernas inquietas e a apnea obstructiva do sono. A particularidade que ten o insomnio na menopausia é que non é un insomnio de conciliación. É dicir, noutras épocas da vida, a min o que me costa é quedarme dormida. Non son capaz de dormirme. Na menopausia, o que hai é despertar precoz. É dificultad para volver a enganchar sono. É dicir, eu durmo ben, vou a cama, me durmo, pero desperto ás 3 a 4 da mañán e non hai forma. Ese é o despertar típico, o insomnio típico que vamos a ver na menopausia. Unha cousiña importante que os quería ensinar aquí era, seguramente o sabedes, non? Cal é o fármaco que máis usamos para dormir? Aquí, en España, en todas partes, a benzodiazepina. Sí? Pois, fixades que di a EMS, é dicir, a Asociación Española de Medicamentos e de Produtos Sanitarios, di: a benzodiazepina solo se debe utilizar cando sexa imprescindible. A dosis mínima eficaz é por un período non superior a 4 semanas. 4 semanas. Se lle preguntamos a calquera persona que o toma, eu o fixen na consulta, as respostas son 15, 20, non sei. É dicir, o estamos utilizando como un fármaco de forma crónica. Está pensado como un tratamento agudo, un insomnio debido a algo que ahora mismo, porque me pasa isto, non podo dormir. Para trastornos crónicos non debemos utilizar isto. Que pasa? Que dá o que vedes abaixo. Dá, a partir da utilización a longo prazo, temos o efecto rebote e temos abstinencia. É dicir, logo o tomo porque senón o topo non durmo. Xeneramos unha dependencia. Pero en realidade non deberíamos non deberíamos utilizar desa forma, sobre todo por unha razón, porque non recupera a arquitectura do sono. As fases REM no REM non se recuperan tomando benzodiazepinas. Por eso, ao día seguinte, normalmente, podemos ter sensación de embotamento, me concentro peor, non temos un bo sono con estes preparados. E, por último, na menopausia, e xa sei que non cumplimos, como vedes, incluso hai unha advertencia da Asociación de Medicamentos que nos di: por riba dos 50 anos, tomar benzodiazepinas de forma crónica está asociada a máis riscos de caída e maior riscos de fractura. Por lo tanto, completamente desaconsejado, vale? Habrá que buscar unha opción, e as hai. Sí? Vamos ao tema que me interesa tamén. É que se me pon aquí na tripa, que nunca estuve tan así,
levo non sei cantos kilos de que teño menopausia. Eso é certo ou que nos dedicamos máis a comer? Non, é certo, vale? Hai dous factores. O primeiro, o estrógeno que mantiña a grasa a nivel glúteo femoral se vai, e o que fai a grasa co efecto do andrógeno que predomina e irse a panza, vale? É dicir, pasamos a ter unha morfoloxía androide, vale? Poñemos a nivel abdominal. Que é o problema da grasa abdominal? A grasa troncular e visceral está relacionado con maior risco cardiovascular, está relacionado con máis risco de diabetes, está relacionada, como vedes, con maior colesterol, maior cantidad de triglicéridos, maior grado de hipertensión. É o que nos chamamos o síndrome metabólico. Seguramente, se algunha xa pasases por esa época, eu nunca tiña alto colesterol, e a partir de aí me dicen que tengo o colesterol altísimo, e non fixen nada diferente, sí? Porque perdemos o efecto do estrógeno a nivel hepático, polo tanto o colesterol vai a ir por outra vía, de acordo? A segunda razón é que a nivel cerebral, nesas neurotransmisores que se alteran, sí que é certo que hai un incremento das hormonas que se encargan de que eu teña fame, grelina, e unha reducción das que me daban saciedade, que son a leptina, vale? Polo tanto, sí que teño máis fame despois da menopausia. Por outro lado, resulta que o corpo gasta menos energía por varias razones, pero a principal tamén porque non teño músculo. O gasto enerxético basal depende da cantidade de músculo que teño. Se eu teño pouco músculo, sarcopenia, vou a gastar menos. Como vedes aí, esa gráfica é moi bonita porque é dun estudio que seguiron as mulleres dende 10 anos antes da menopausia hasta 10 anos despois, e o que viron é que a ganancia de grasa é exactamente especular coa pérdida de masa muscular. Exactamente. Polo tanto, cal é unha forma de loitar contra a gañanza de grasa? Ganar músculo. Necesariamente temos que facer exercicio. É a única forma de controlar o peso ou baixar peso despois da menopausia. Isto de me ceno un yogur, me salto la cena, no vale, no funciona, vamos a perder máis músculo. Teremos menos gasto energético, funciona mal. Hai que comer ben, a compi os vai explicar como hai que comer, que debemos comer, pero hai que comer, pero hai que gastar, hai que facer exercicio. Aí non me quero meter moito, pero unha das cousas importantes tamén que hoxe en día sabemos é que a grasa non é un almacén de enerxía, é un órgano metabólico, produce moitísimos factores que teñen que ver con funcionamento de outros órganos a nivel vascular, a nivel endocrino, e tamén a nivel hormonal. E de feito, cando o ovario decide jubilarse na menopausia, o principal suministrador de estrógeno é a grasa. Eso que quere dicir? Que as mulleres que teñen máis grasa corporal van a ter máis estrógeno. E eso pode ter un problema, que é o que vedes aí, os cánceres que son estrógenos dependientes, vale? É dicir, como vedes, as mulleres que viven con obesidade teñen 4 veces máis risco de cáncer de endometrio, un e pico máis de cáncer de colon, máis risco de cáncer de mama. E ademais, xa existen estudios que nos din que as dietas ricas en grasa podrían estar relacionadas con un incremento de la tasa de metástasis, de acordo? Polo tanto, temos que intentar baixar, controlar o incremento de grasa despois da menopausia. A nivel musculoesquelético, que é importante, dos cousas, sinxelo. Unha, o músculo se vai a querer ir, e eso empezase antes rondando os 40 ou antes, e polo tanto temos que mantelo, porque ademais unha parte importante do metabolismo óseo depende tamén da bomba que lle dá a parte muscular, é dicir, que é un estímulo para que nos gañemos ou non perdamos masa ósea. O importante que vedes aquí, a fractura máis frecuente que vemos en posmenopausia é a fractura vertebral. O problema é que o 70% das veces pode pasar desapercibida porque o que me dá é que me doa a espalda, pero eso me pasaba antes. Co cal, moitas veces ou me piden unha radiografía ou van a pasar desapercibidas. E cal é o problema? Que unha primeira fractura incrementa o risco de futuras fracturas, vale? Polo tanto, tamén vamos a concentrarnos en que teño que facer para non perder masa ósea.
E pensaba, cando estaba preparando isto, ahora mismo debe estar esta cara aquí, co que acabo de contar, verdade? Pero bueno, ahora ven a parte boa, se poden facer cousas, vale? Mira, decíamos, se pode medir a calidade de vida? Pois sí, existe unha escala de calidade de vida que está pensada para a población española, que é moi fácil de facer, é a que vedes aí, se chama Mi Menopausia, unha aplicación gratuita, se pode descargar no móvil, na tablet, donde queirades, non custa nada. Nos van a preguntar idade, onde estou e pouco máis. E a partir de aí empezar a preguntarnos que síntomas notamos nos. Temos 16 en unha escala corta e vamos a decir teño moito ou teño pouco. Leva 2 minutos, literalmente 2 minutos. Vamos a facer así un exemplo para que vexades. Se me funciona o vídeo, se non, pois... Non? Ah, sí, mira que ben, aí non funciona. Pois mira, que nos preguntan, vale? Nos dirían, poñemos a idade e nos dicen, de pronto empeza a sudar sen que fixera nada. Logo as persoas dicen, é que eu iba antes a clase de pilates e agora me empapo, antes non me pasaba, non? Durante o día me doe a cabeza, non consigo descansar. Isto é un exemplo, Cada un, lóxicamente, contestaría se me pasa pouquiño, me pasa moito, non? Noto que o corazón va rápido, palpitacións. Un porcentaxe alto de mulleres acaban no cardiólogo porque teñen palpitacións. E o que teñen é o síntoma dunha deficiencia estroxénica, é certo. Damos terapia hormonal e desaparecen as palpitacións cando son debidas a isto. Teño preocupación por os escapes de orina, teño problemas na casa, teño problema no traballo, non son capaz, se non durmo, se anímicamente estou mal, se teño incontinencia, se teño sofocos, claro que non vou a poder facer unha vida normal. Estou nerviosa, todo me aburre, non teño ganas de facer nada. E, por último, nos preguntan se notamos cambios na vida sexual e se temos parella, se hai cambios na relación coa parella, que son cousas moi frecuentes aquí. Cando nos contestamos a esas preguntas, me vai sacar un resultado. Eu non teño que saber de números, pero que me vai a sair unha especie de semaforito. Verde, estou moi ben. Amarillo, hai cousas que se poden mellorar, debemos empezar a facer algo. A medida, xa veredes, a medida que me vou hacia vermello, vou peor, en vermello teño que tratarme. E teño que tratarme con fármacos que funcionen. Teño unha alteración da calidade de vida, recordad, non solamente é agora, é a alteración que temos a futuro. Que cousas máis sabemos dende que estudiamos esta escala? Pois os datos se están recollendo. É moi interesante, agora me poden falar se queren, non? Agora me podedes decir, porque eu sí que probablemente teño unha pregunta para vos. Mirade, estos son os datos que as mulleres nos van dicindo cando fan a escala, non? Se vai guardando nunha base, eso nos permite saber pois que síntomas, que queixas hai demais. Como vedes aí, o sofoco sigue sendo máis frecuente, despois está o dolor articular, despois está o insomnio, e despois empezamos baixa libido, alteraciones, odores e demais. Ben, isto se fixo a nivel España, e recordades, canto máis puntos, peor estou. Unha cousa que nos pode chamar a atención desta gráfica, non sei se dades conta, pero xunto con Canarias levamos a palma en peor calidade de vida. Vedes? Galicia 43, Canarias 43, os demais un pouco menos, vale? Pero ademais, se vemos en porcentaxe canto de mal é a calidade de vida, vale? Que iso que quer decir percentil 75, tamén somos as que non somente máis nos queixamos en calidade de vida, senón que ademais máis intensos son as nosas queixas. Isto se ampliou con a publicación como vedes, do ano 25, é dicir, este do ano pasado, e aí xa gañamos a todo o mundo. É dicir, a comunidade autónoma cuyas mulleres, é dicir, isto non o din outras persoas, son as mulleres galegas que collen a gráfica e responden a esas preguntas. É dicir, a importancia que ten isto é porque somos nós as que estamos dicindo como estamos. Non é que alguén decida dicirte estás peor. Ese é o preocupante de aquí, vale? É dicir, dentro de España, en Galicia, temos a peor calidade de vida relacionada cos síntomas da menopausia. Esa é a miña pregunta, porque se alguén o sabe, me encantaría. Seguramente hai máis dunha razón. Entre outras cousas,
a parte médica deberíamos entonar a miña culpa moitas veces en a información que damos, como a damos, vale? Pero o importante é que isto se pode cambiar, e que temos ferramentas para facelo, de acordo? E como deberíamos tratar? Pois hai un montón de cousas. En xeral que sabemos, se eu teño síntomas leves, os preparados naturais me poden funcionar. Lóxicamente, a dieta e o exercicio está por descontado. Eso xa o temos clarísimo, vale? Pero ademais, se teño síntomas leves, que eso está catalogado na gráfica como en o punto 25, é dicir, donde vedes arriba, dominio, menopausia e salud. Se eu teño 25 ou máis, estou bastante jorobada. É dicir, por debaixo de 25 pode ser que eu responda a tratamentos naturais. Cimicífuga, lúpulo, polen. ¿Sí? Por encima de 25 puntos, se quero podo probar un tratamento natural, nadie me impide, pero moi probablemente non me vai a funcionar, porque teño síntomas intensos, seguramente vou a necesitar algo máis. Eso é como deberíamos tratar, pero mira como tratamos. Aquí preguntaron, e ti como tratas? Primeiro, de todas as mulleres que tiñan síntomas, solo se tratan o 15%. Non é o 15% do total, é o 15% das mulleres que teñen síntomas. Por tanto, o 85% das mulleres con síntomas non se tratan. E dentro dos tratamentos, a maior parte son tratamentos naturais, en canto ao genitourinario hidratantes. Está mal? No, pero probablemente para un porcentaxe desas mulleres é insuficiente. E aí que dicimos, tratamentos farmacolóxicos, basicamente hoxe tenemos dos grandes grupos, a terapia hormonal da menopausia en sus diferentes formatos e o tratamento farmacolóxico no hormonal, que é un fármaco que actúa a nivel cerebral na neurona que desencadena o sofoco que se chama fezolinetant. O nome comercial é Veoza. Non ten nada que ver coa hormona, é un fármaco pensado puramente para o sofoco. No síndrome genitourinario, o que sí me gustaría que saibades era que empeza pronto, en transición menopáusica xa empeza, se non o trato vai a progresar, non vai a mellorar se non recibe tratamento e que canto máis tempo pase os síntomas vayan a ser máis severos. Para que o entendades, eu a veces digo a vagina en época fértil, e estos fisios o saben moi ben, a vagina como unha especie de acordeón, ten elasticidade, ten pliegues, e eu a podo estirar. Eu podo estirar algo que ten elasticidade e que ten xa digo, pliegues. Se algo que era un acordeón se transforma nun tubo liso, eso non pode estirar. É realmente o que pasa. Nos cando vemos a exploración o vemos. Esos pliegues vaginales, esa elasticidade vaginal se transformou nunha pared lisa. Por eso doe, por eso rompe, por eso pode sangrar, porque non estira. Se queremos volver a ter esos pliegues, se queremos volver a, polo menos, mellorar o tejido, temos que tratalo. De acordo? Sabe tamén que non é obligatorio, pero manter relacións sexuais ou utilizar vibradores, xoguetes sexuais é importantísimo para manter a elasticidade vaginal. De acordo? O efecto mecánico é moi importante, non vou dicir que substitúe, non o fai, o tratamento que podamos dar a nivel de pel, pero é importantísimo. De acordo? E xa por último, para que entendades isto sería, eu teño un césped bonito, regado, está maravilloso, se leva moito tempo sen chover, empeza a haber calvas, pero aquí aínda teño moita zona que está ben. Se aí se o rego, se o cuido, podo volver a como estaba no inicio, é posible. Pero se eu o deixo secar de todo, xa lle podo facer o que queira que non vou a volver aí. É dicir, non esperemos a estar fatal para tratarnos. Non é bueno, que me molesta un pouco. Non, ese é o momento. Por qué? Porque sabemos que un tejido, cando empeza a ter síntomas, a resposta ao tratamento é rápida e a melloría máis importante que vamos a ter. Cando estamos fatal, podemos mellorar, pero non vamos a ir ao estadio inicial. De acordo? Isto recordados tamén, por se queredes apuntar, existe unha campaña para visibilizar como debemos explorar a vulva, que non sabemos, vale? Un espello, ter un espello, unha posición, normalmente, cuclilla semisentada, como nos guste, que podamos velo, vale? E aquí, que non sei se está ensinando, vale? Isto é unha páxina que podedes encontrar como
campaña Te Toca ou campaña de exploración vulvar. Aí tedes información de como debemos facer a exploración, que debemos buscar, e que cada 3 meses repitamos a exploración, a ver se hai algo que cambiou, cousas que apareceron novas, ou al revés, estamos en tratamento, oye, está mellorando o tratamento que estou facendo ou non? O importante desto non somente é o tratamento do síndrome genitourinario da atrofia vulvovaginal, sino que é a única forma de que podamos ver na vulva cambios que teñen que ver con lesións tanto benignas como líquen e demais, a lesións preinvasivas, é dicir, lesións que van ao que podrían estar precedendo a un cáncer de vulva, de acordo? Se eu coñezo a miña vulva, cando cambie, isto non estaba, vou a ver que me está pasando porque isto non estaba. E o último, xa termino, xa te deixo a ti, un pequeño recordo para as mulleres con antecedentes de cancro de mama. Por qué? Porque son as mulleres que probablemente a nivel vaginal, vulvar, a nivel genitourinario, o pasan peor. Primeiro, por qué? Porque van a ter moi probablemente unha menopausia precoz. A quimioterapia, con moita frecuencia, o que fai é parar a función ovárica. Por lo tanto, unha muller por debaixo dos 45, por debaixo dos 40 anos, deixa de ter estímulo hormonal. Pero que ademais, se o cancro de mama ten hormonodependente, lle vamos a dar unha terapia para bloquear eses receptores hormonais e, polo tanto, a vamos a manter durante 5, 10 anos con un tratamento que está bloqueando o estímulo hormonal. Para mama, para evitar a recidiva do cancro de mama, é moi útil, pero para a nivel vaginal, a nivel vulvar, vamos a ter evolucións moito máis severas. Por lo tanto, tratarse pronto, non conformarse, hai cosas que podemos facer. A veces no momento de tratamento non podemos utilizar un tratamento hormonal, pero sí hai outras cousas que se poden utilizar. E despois, sabede que cada vez temos máis evidencia, como vedes aí é un metaanálisis formado por moitísimas publicacións, temos outro publicado de fai un mes que volve a dicir que o tratamento estroxénico vaginal en mulleres que tiveron cáncer de mama non aumenta a probabilidade de recidiva do cáncer de mama. Incluso algún o relaciona con mellor supervivencia, pero iso ten que ver porque son mulleres que se cuidaban máis. É dicir, non quedemos coa idea de que se me poño un estrógeno resulta que vou a vivir máis, non. Pero non vou a ter máis risco de volver a repetir o cancro. Por tanto, se non estou ben e necesito, o podo utilizar. Vale? E por último, hai tratamentos vía oral que sí que están xa aprobados en ficha técnica, como o ospemifeno, está aprobado para o tratamento do síndrome genitourinario en mulleres que tiveron cáncer de mama e terminaron o seu tratamento. Este sí que o ten como indicación na ficha técnica, de acordo? E por último, xa deixo a miña compañeira, fai uns anos elaboramos desde a Asociación Española de Menopausia un decálogo de aquelas cousas, aqueles tips que podían servirnos máis, como vedes, e nos din: primeiro, desterremos a idea de que vou ao inferno, é dicir, podo vivir e ser feliz despois da menopausia. E según como o tomemos, a veces incluso mellor que como estábamos antes. Comer, importantísimo, dieta, actividade, exercicio, non tóxicos, vitamina D, vitamina D, vitamina D. Vai a ter impacto non só no oso, en prácticamente todo a nivel metabólico. Mimarnos. Non nos olvidemos, non deixemos de tratar a vulva, igual que podemos tratar a cara, tratar os sofocos. Non nos olvidemos do cribado. Mama, colon, cervix, vale? Tomemos atención, é fácil. E podemos tratar pronto, non deixemos evolucionar esa esclerosis arterial que vai a suceder cando leve tempo, machacando aí a tensión sobre a arteria, porque os cambios despois de tempo non os vamos a poder modificar, si se empezamos pronto. Saúde mental, importantísimo, rodearse de xente con energía, con vitamina, non? Xente vitamina, sí? E, por suposto, sexualidade, se a quero ter, pero non se acaba, a vida non acaba na menopausia, a sexualidade non se acaba coa menopausia. E por último, non sei se recordades ese cadro, non? Que vexo unha anciana ou vexo unha muller xoven? Pois depende como miremos, entonces podemos verlo a menopausia como un declive ou ao revés, como unha oportunidade para descubrir un corpo que o mellor non lle prestamos demasiada atención por moitas razones noutra época. E aquí, como estamos en Cangas, quería facer así un guiño, non? A sirena de Cangas. E aí, como vedes, a sirena é un personaxe, non?
que estaba como para alertar, non? Alertaba os mariñeiros de algo está pasando, algo non vai ben, non? Cando teño unha alerta, teño unha información e teño tempo para facer algo e que ao mellor non me leve o disgusto, ou non me leve un impacto. Pois da mesma forma me gustaría que vísedes os sofocos, porque quizá é o síntoma que vades a ver máis e porque é o que está demostrada a súa relación. O sofoco tamén vai a ser esa sirena, é dicir, o sofoco me vai a avisar de que vou a ter un risco cardiovascular maior se o teño durante tempo, se o teño intenso e se non o trato, vale? Por lo tanto, fagámoslle caso e temos que tratarlo, porque vamos a cambiar o pronóstico da nosa vida, vale? Pois hasta aquí. E agora, Inés, cambiamos o... vale? ¿Tienes el...? Ah, no, claro, sí, no, pues este no me sirve. Se me escoita? Sí. Bueno, boas a todas. Gracias, Diana, de verdad. Súper genial a forma que tuvo de explicarnos todo, ¿verdad? Se notaba eu que vos estaba mirando, notaba como os cambiaban as caras, verdade? De repente tantas cousas e como despois vos foi levando e como mirades esa ventana de oportunidades, non? E bueno, me vou meter un pouquiño aí sobre esa ventana de oportunidade de autocuidado para saber que podemos facer nesta etapa, non? Porque a verdade é que nos lo trasladaron todo como moi catastrófico, non antes, as mulleres de antes a vivían de unha maneira diferente, sin coñecer, e a verdade é que a información e coñecer o que nos está pasando tamén é unha ferramenta para que podamos afrontar as cousas de outro xeito, non? Entonces, vamos alá. Vale, vamos a falar de hábitos saludables para ter unha vida plena, que é o que queremos, e que é unha nova, o comezo dunha nova forma de cuidarnos, non? E vos puxen aí como curiosidade que o 18 de outubro é o día da menopausia, vale? Para que teñades claro, desde o ano 2000 que o estableceu a OMS a Sociedade Internacional de Menopausia, pois para promover esta conciencia sobre a saúde da muller durante toda esta etapa, de acordo? Derribar todos os tabús, estigmas, o sea que xa levamos anos, imaginade, promovendo todo isto e anda 2026 donde estamos, non? Que todavía costa moitas veces falar de isto, costa decir como me sinto, costa entendelo, falalo, nos dá pudor, non? Entonces, bueno, pois para que nos concienciemos de todo isto, para iso estamos aquí, non? Entonces, por onde íbamos a navegar hoxe? Pois mirar a menopausia como unha oportunidade de autocuidado real para nós, sin autoexigencia, non lle teño que ter a imaxen para nadie, nin teño que ser agradable para nadie, sino que sexa realmente unha etapa para min mesma, vale? Con hábitos basados na evidencia científica e como sentirse mellor no teu corpo. Este corpo que habito agora eu, onde estou? Pois saber un pouco formar piña con el, non? Máis que denostalo. E non se trata tampouco de volver a ser quen eras antes, o mellor nin queres volver aí, vale? Sino de descubrir quen eres agora, quen é esa muller que está habitando este corpo agora, non? Recollo conceptos que dixo Diana, como son a transición menopáusica, que xa sabedes que son manifestacións que empezan antes de que se vai a regla, vale? A menopausia hai que estar ese período de 12 meses sin regla para diagnosticarse con menopausia. Pero, como nos dixo ben Diana, todo isto empeza antes. E antes, se aparecen síntomas e síntomas severos, hai que tratalos. De acordo? Iso é unha información que quero que vos quede clara. E despois tamén está o período xa da posmenopausia. Que entendades que é unha etapa natural da vida, na que se produce, como falou Diana, dunha disminución drástica de estróxenos, e iso nos vai a ter unha repercusión a nivel xeral, vale, da nosa vida, para saber entendernos, e que nos vai proporcionar esos cambios tanto físicos como emocionais, que xa nos foi relatando Diana, vale? Que non é unha enfermidade, sacaros ese concepto de enfermidade, vale? Simplemente unha transición. Estou indo e sendo a outro lugar, vale? Aquí me gustaría pararme para que pensedes nunha cousa, non?
A esperanza de vida da muller, máis ou menos agora está sobre os 80 e pico anos, 85 por aí, non? 86 por aí. Se alongou un montón. Non é o mismo fai 75, 80 anos que as mulleres, o mellor a esperanza de vida estaba en 60 anos, que agora que están 85. Que quere decir con isto? Que realmente vamos a pasar casi 30, 30 e pico anos da nosa vida en posmenopausia. Co cal, importante pensar, reflexionar nisto para facer un plan de autocuidado para unha mesma. Vamos a pasar moitos anos nesta situación, vale? Entonces, primeiros signos da menopausia, como relatou ela, o poño aquí rapidamente: irregularidades menstruais, fatiga, alteracións do sono, sensibilidade emocional aumentada, non aguanta nada, non me aguanta a mí mesma, non sei o que me pasa, estou enfadada co mundo, non sei, vale? Esa ansiedade, esa niebla mental, estrés, e aparte agora xa non tolero igualmente o estrés, cambios na pel, no pelo, na imaxe corporal, non me sirva a roupa, que pasou, toda a roupa encollou de golpe e non sei o que pasa, vale? Hai sequedade vaginal e vulvar, que isto xa empreza moi precoz, como dixo Diana, disminución da libido, dor coas relacións sexuais, un montón de cousas, non? Empezan estes cambios que, como xa marcou a miña compañeira, é importante consultalos, vale? Non esperedes, non hai que esperar a estar fatal para consultar o que me pasa. De acordo? Ben, e hai que anticiparse. Polo que dixo ela, para ese césped que nos falaba ela, hai que regalo antes, hai que cuidalo antes, vale? E entonces, como vamos a estar tanto tempo, como vos decía, vale a pena cuidarse, invertir en nos mesmas. Hai formas naturais de tratar os síntomas que agora iré profundizando, pois unha alimentación equilibrada, test, pois si estou nerviosa, valerianas, pasiflores, bueno, todo isto que xa sabemos, que vos recordo aquí, tamén hai suplementos que podemos tomar, e despois tamén técnicas de respiración, meditación, masaxes, hai cousas que podemos facer, vale? Que son asequibles. Vou empezar coa alimentación. A alimentación é clave, é fundamental. Entonces, hai que seguir unha alimentación equilibrada, saudable. En que se basa iso? Froitas e verduras. Importante. Cereais, si pode ser integrais, porque nos falaba ela de que hai un maior risco de diabetes. Pois, para reducir ese índice glucémico, importante son consumir cereais integrais. Proteína. Nos falaba tamén de que hai esa pérdida de músculo. Entonces, é super importante tomar proteína de calidade, de acordo? Nesta etapa da vida. Grasas saludables, donde está o noso aceite de oliva, non? Que tan importante. Legumes, super importante tamén, e manter unha boa hidratación. Isto de que se me olvida beber. Eu non bebo casi nada, vale? Importante concienciarse que temos que manter unha boa hidratación porque somos un porcentaxe moi alto de auga na composición do noso corpo, vale? Que hai que reducir? Pois o que xa sabemos, azúcares, os ultraprocesados, moderar as bebidas estimulantes, té, café, que nos pode provocar máis sofocos, reducir tamén o consumo de alcohol, que todo isto que está, xa sabemos o que é a dieta mediterránea. Non temos realmente que descubrir nada novo, é a nosa dieta. É simplemente seguir a dieta nosa, que aparte é cardiosaludable, que, como decía ela, para protexer de todos eses trastornos, non, na nosa saúde, e que tamén alimenta a nosa microbiota. Importante a hora de saber que no intestino está o segundo cerebro, non? E como se relaciona bioquímicamente co cerebro e con todo o resto no corpo, non? Poño aquí o plato de Harvard, non sei se escoitastes falar del, pero o plato de Harvard é o que se toma como temos que distribuir o noso plato a hora de comer, non? Hai unha metade no que poñemos vegetais e frutas, nun 60% de vegetais e frutas nun 40%, e no outro lado están os cereais integrais, dos que falei, e proteínas saludables, vale? En eses cereais integrais, imaginaros, aí tamén estarían todo o que son os hidratos de carbono. Co cal, imaginade que están a par, vale? Proteína e hidratos de carbono. Cando temos esa tendencia a consumir moito máis procesados, moito máis hidratos de carbono na nosa dieta, non? Entón, observar todo isto para facer e equilibrar a nosa dieta. O obxectivo é que a dieta sea saudable e que o peso tamén sea saudable, vale? Non é o momento tampouco de facer dietas restrictivas, o que decía Diana de pola noite me como solo o yogurcito este para non engordar. Non é o momento, vale? De acordo?
hai que facer unha alimentación adecuada. Vale. Suplementos. Pois hai un montón de suplementos. Omega 3 que están relacionados coa saúde cardiovascular. Omega 6 que está relacionado coa pel e o 7 ahora coas mucosas, vale? A vitamina D, importantísimo que nos falou ela, que se relaciona tamén que os complexos estén asociados con vitamina K para que realmente fortalezan ese depósito de calcio nos osos, vale? Coláxeno e magnesio tamén para fortalecer articulacións, pel, e tamén despois os específicos que son para eses trastornos de sofocos, que serían isoflavonas, timicífuga, lúpulo, extracto de polen. Eu o que teño visto na consulta, pois iso non sirve, que mira, eu estaba tomando isto e se lo dei a la vecina e que isto está moi ben. Porque bien a mulleres que lle sirven a timicífuga, hai outras que a timicífuga non, hai outras que van ben coa soja, outros que non, outros co lúpulo, entón hai isto a industria farmacéutica investiga, hai distintos produtos e hai que ir probando. Como todas as cousas naturais, hai que darlle un tempo e ir probando porque non sirve todo para todas, vale? E isto sempre, como nos comentaba ela, sempre en trastornos menores. Cando realmente son limitantes, cando realmente son importantes, hai que consultalos porque hai que dar outro tipo de tratamento. O tratamento xa hormonal da menopausia, vale? De acordo? Por iso que a suplementación sempre personalizada e baixo supervisión dun profesional. Exercicio, súper importante. Importantísimo que agora nos recomendan que non se tiña tanto en conta na muller é facer exercicio de forza. Por que? Por esta importancia que hai de intentar reducir esa pérdida de músculo que hai nesta etapa da vida debido a que non temos estróxenos, vale? Entón, é un pouquiño para ralentizar esa tendencia. Entón, é super importante facer traballo de forza para manter o noso músculo. Aeróbico, cardiovascular, para protexer o corazón, isto xa sabíamos, estiramentos e flexibilidade que nos axuda coa mobilidade e co equilibrio. Que se recomenda? Mais ou menos 150 minutos a semana, que serían esos 2 horas e media a semana, e que exercicio aquí sí que equivale a saúde e unha mellor calidade de vida. E que o exercicio objetivo non é para estar máis delgada, de acordo? Senón para estar máis forte, máis estable e máis vital. Vale? Eu vos poño esta estrategia, a collín así, pero podría ser, pois, por exemplo, o luns ou o mércoles fago traballo de forza, que se pode facer na casa, cunhas pesas, non teño pesas, pois me collo o quilo o que sei, de arroz que teño ou de lentejas, vale? Ou de garbanzos, e me poño aí a facelos, vale? Pero sí facer este traballo, porque estamos traballando o músculo e a saúde metabólica. Martes e venres, pois cardio, con impacto suave, para fixar o calcio nos osos. É dicir, que podemos facer cardiovascular para aumentar esa capacidade aeróbica e, aparte tamén, subir e baixar escaleiras que tamén fomentan como é de impacto que axuda tamén a ese fortalecemento dos osos porque o calcio axuda a que se fixe nos osos, vale? Despois, pois xoves, pois flexibilidade con yoga. Pois isto nos vai axudar tamén coa nosa postura, co noso equilibrio emocional, coa nosa elasticidade. E sábado, por exemplo, me vou a camiñar ao aire libre, vou a bailar. Pois isto é saúde mental e socialización, vale? Son pequeniñas estrategias que non quere decir que teña que estar metida nun gimnasio nesta etapa da vida e que non pode salir do gimnasio, vale? Porque, ai, Dios mío, que me quedo sin el músculo. Ai, Dios mío, mis arterias, mi corazón, ¿sí? Entón, que hai pequenas formas de abordar e cambiar no meu estilo de vida. Comenzar pouco a pouco e que todo isto mellora a nosa saúde. O estrés, bueno, o estrés que leva un exceso de cortisol está moi ligado ao noso estilo de vida. O estilo de vida actual é que non chegamos nunca a ningún sitio. Vamos correndo para todas partes e, como eu sempre digo, co tempo no cu. Aí estás, correndo, e total, pa qué? Pero aí vimos, seguimos todos correndo. Vale, que nos vai a empeorar estar con estrés? Os sofocos, a ansiedade e o insomnio do que falamos. Que ferramentas nos poden ser útiles para levar un control dese estrés? Respiración consciente, vale? Técnicas de meditación e relaxación, contacto coa naturaleza, exercicio regular ou bailar, vale? Ben, o insomnio está nesta etapa, está tamén relacionada porque a progesterona é un inductor do sono. Entón, tampouco temos progesterona. Entón, tamén nos vai a levar por estas alteracións, non? Entón, que podemos facer para o insomnio? Pois manter unhas rutinas regulares.
non? Pois para a cama, ceno a tal hora, 2 horas antes, ou tal, e levar unhas rutinas. O uso de pantallas, reducilo, vale? Se recomenda deixar as pantallas, todo tipo de pantallas, e moitos dormimos coa televisión incluso, si ou non. E se dice, ou consultamos calquer cousa, ou a hora, vou a consultar isto que antes non tiven tempo. Que? No, no, nada. No. Sin embargo, facemos pois o que recomendan para non alterar o sono é deixar as pantallas unha hora antes, sobre todo polo que ten de estímulo de luz azul, vale? E nos recomendan utilizar máis luz vermella. Hai unha especie de lámpara, bueno, hai lámparas que simulan como un atardecer e dan esta luz vermella ambiental, vale? Porque estimula o que é a produción natural de melatonina, de acordo? Que sería o inductor do sono. Entonces, obviamente, dormir nun ambiente fresco, porque se vou a ter sofocos e todo e demais, pois non dormir nun sitio que teña calefacción a tope. Menos cafeína e teína polas tarde e noite, porque me vai alterar tamén, reducir a ansiedade, e tamén depende das circunstancias personais que estai vivindo, porque obviamente todo o que vivo forma parte de min e non mesmo unha muller que este cun traballo estable non teña grandes alteracións que unha muller que acaba de perder algún familiar, que está nun proceso de duelo e que perdeu o traballo, está no paro. As circunstancias personais tamén nos van a influir como vivamos esta etapa. Eso todo tamén na hora da calidade do sono, vale? Suplementos que soen dar melatonina con triptófano, polo que decía ela, por ese despertar a mitad da noite, vale? O triptófano aí pode axudar moito. Levar unha alimentación equilibrada e dormir ben e saúde hormonal. O insomnio é o que nos leva a manter un cansancio, vale? Cuidados co aparato xenital, coa sexualidade, o skincare, ¿no? Que ahora se dice skincare, que están todos aí. Bueno, pues entonces manter unhas rutinas de skincare na nosa zona xenital. Perdón. Entonces, para ese síndrome xeniturinario, esa sequedade mantida, que a veces nos pode levar a infeccións recurrentes, pois para iso utilizar as hidratantes vulvares e vaginais, cremas, óvulos, e moitas veces se necesita que sexan con componente de estróxenos, vale? Porque hai hidratantes solo, puramente, e despois tamén hai cremas que levan os estróxenos a nivel local, vale? Iso será o profesional que nos atenda ou que nos recomende, vale? Pero sí que é interesante, en canto se empeza a notar os síntomas, sobre todo a sequedade, que é moi precoz, como falábamos antes, é que é moi precoz, non? E se toma como algo natural, pero é que podemos actuar sobre el. Entonces, manter esa rutina de hidratantes vulvares e vaginais, vale? De forma diaria. O que falábamos de beneficios de uso de estróxenos locais para ese césped que siga maravilloso, como nos ensinaba Diana. Buscar terapia do chan pélvico si aparece incontinencia, de acordo? Super importante isto de que me hago pipí, isto é normal, pois non normal, vale? Está marcando cousas e hai que tratalo, non deixalo ir a máis, porque senón despois aparecen prolapsos e aparecen moitas cousas, vale? E relacións sexuais que sexan satisfactorias. E aquí digo relacións sexuais satisfactorias, non teñen por que ser coitais, vale? As mulleres, moitas veces, para sentir que unha relación sexual é satisfactoria, non nos referimos únicamente á penetración. A relación sexual é moito máis global, vale? Que é importante ter ese concepto. Porque, que pasa? Moitas veces o que temos é disminución de líbido nesta etapa e dor coa penetración, vale? Aí sí que vai moi ben do que falaba Diana, a vibroestimulación con vibradores. Hai vibradores tipo dildo, vale, pequeniños, que o que fan estimulan, e iso o que nos fai tamén é que ese músculo manteña unha boa elasticidade e que haya unha boa perfusión, non? Vayan os nutrientes a nutrir ese músculo. Entón, é super importante, verdad, nesta etapa. E que a miña zona íntima tamén merece a miña atención, non? Non iso de que aí ni me toco, por iso que decía ela tan importante de coller un espello, mirarse, como somos aí, que teño, que hai, como son? Sabedes? Algunha vos mirastedes? Sí? Vale? Forma parte do noso corpo, somos nós, vale? Entonces, un pouco de ese encontro, non? Tamén coa miña parte sexual. Importante ese abrazarse nese punto, non? Mirarse. Sí? Que hai aquí?
Me doi, no, está seco. Sí? Moi interesante. Moitas veces o poñer as cremas tamén leva ese punto de que me estou coidando aí e unha forma tamén de facela consciente a miña parte xenital, non? Que é super importante e non ligada a, bueno, outros conceptos de outras etapas ou de cristianismo máis ligado coa culpa, con non sei que, con non sei cuánto e non se toca e, bueno, todo isto que quedou moi atrás, vale? Ben. Vestimenta, pois vestimenta, pois roupa transpirable e cómoda. Se vou ter sofocos, se vou a estar con ese tipo de calores, pois algo que sea transpirable. Tecidos naturais, vestirse por capas, super importante. Canto empeza o sofoco, tucu, me saco cousas e despois me poño. E despois uso de abanico, por que non? Se é necesario, eu co abanico tranquilamente, vale? De acordo? Eh, como falou tamén Diana, hai unha modificación do esquema corporal, vale? E pasamos a meter o flotador, ¿sí? Entonces ahora de repente temos flotador. Bueno, pues temos flotador, hai que celebralo. É unha nova parte, é unha nova etapa. De acordo? Sí? Mellor aceptalo que loitar contra o que é, porque a vida é cambio. En ese cambio tamén vai a noso cambio da estructura e da imaxe corporal, ¿no? Entonces está ligado moito tamén coa autoestima e autoimaxe. Entonces, cuidado como nos falamos a nos mesmas, non? E vestirse tamén é vestirse sen sulcarse tamén é autocuidado, vale? Esa forma de como nos falamos. Tóxicos, pois obviamente evitar o tabaco que acelera a menopausia e aumenta a osteoporosis, vale? E reducir o consumo de alcohol porque está ligado con piorar o sono e aumenta tamén os sofocos. Manter viño e cerveza coas amigas que poño eu, é dicir, que digamos que reduzo o consumo de alcohol é que me iba con las amiguitas el sábado a tomar no sé qué o el vino de vermú por el domingo y ahora ¿qué hago? ¿No voy? No, necesitamos vivir. Es que también si no tenemos relaciones sexuales satisfactorias, no podemos tomar alcohol, no podemos no sé qué, no podemos vivir entonces. E non se trata diso, se trata de levar un estilo de vida o máis saudável posible. Entre iso está, pois de vez en cando me vou e manteño este momento de encontro coas amiñas, pois tomando unha cerveza, un villo, o que faga falta, vale? Ou irme de furancho, sí? Que estamos agora na época de irnos de furancho tamén, non? E senta moi ben. Co isto ligamos coas relacións cos demais e cunha mesma. Sempre poño isto, porque cando poñemos relacións sempre pensamos que é relacións cos demais e ao final é cunha mesma. Como me miro, como me falo, como está o meu crítico interior neste momento, sí? De acordo? E sobre todo con estas cousas que decía Diana, es que pierdo, non sei que hacer ahora e venía aquí, que venía a buscar? Ai, Dios mío, como estou? Sabes? Atención a como nos tratamos a nos mesmas, vamos, vale? Entonces, atención a esa crítica constante unha mesma e dos demais, vale? Relacións que te están criticando continuamente, ao mellor non che conveñen, vale? Atención se eres tratada con falta de respeto, as persoas que che producen desgaste emocional, esas relacións que ti xa sabes que che vacían de enerxía, que non che aportan nada, de acordo? Entonces, aquí estamos en elexir relacións seguras, creo que xa estamos nunha etapa da vida no que non todo vale xa, vale? Como queres vivir, xa te plantexas de outra maneira é elexir esas relacións seguras e coidarte tamén elexir con quen queres estar e con quen queres dedicar o teu tempo, non? A saúde emocional e apoio social, non? Pois que agora, hoxe por hoxe, pois que se debe falar máis abertamente da menopausia, coa familia, coas amigas, pois non me vilo nese secreto, non? Sino que falar dunha forma aberta e natural, é o que está pasando. E tamén ven decirlles que estes ao lado, non? Mira, estou en transición menopáusica. E entonces vou a ter ansiedade, vou a ter non sei que, estou así, pois estou así, vale? Tamén os que están en transición de adolescencia están como están e todos os aguantamos. Sí ou non? Pois xa está. Entonces, onde estou? En transición menopáusica, vale? De acordo? Entonces é miralo con esa mirada de naturalidade, de acordo? Pero eso sí, se hai ansiedade, depresión, entonces sí que buscar terapia psicolóxica, buscar participar en grupos de mulleres, actividades de benestar, vale? Buscar tamén información, se queremos, pois eso, como estas charlas en redes sociais, recursos por exemplo, da sociedade
da Asociación Española de Estudio da Menopausia, vale? Importantísimo, aí tendes un montón de datos da que forma parte Diana, por iso é para mí un placer que este aquí e que colabore con nós, porque é super importante a información toda que nos traslada, vale? E darlle maior visibilidade a todo este proceso, que é un proceso natural, e vivilo sin todo ese estigma e toda esa sensación de «Ay, Dios mío, que me estoy convirtiendo». Sí, isto é horroroso, vale? E que a menopausa non é o final para a muller, sino que é unha nova etapa pois, de plenitude, de acordo? Me vou meter nos neurotransmisores, o caso que é un pouco denso, vou nos pasar así un poquinho rápido, vale? Porque vou a dar pinceladas de que saibades de que os nosos neurotransmisores tamén cambian, non? Coa menopausia hai caída dos estróxenos e isto tamén afecta a produción de neurotransmisores no cerebro. Implica pois esa niebla mental de que xa falamos, cambios de humor, insomnio. Entonces, que neurotransmisores clave temos? Pois isto, serotonina, oxitocina, dopamina, GABA, endorfinas, melatonina. Me vou meter con isto se vos vou dar unhas pinceladas, vale? Serotonina é a hormona do bonestar. E que se afecta máis pola falta de estróxenos. Entón, elas descenden e que provocan? Estou irritable, estou con ansiedade, me deu atracóns de dulce. Sí? O sentidas? Vale? Pois mira, benvidas. Tendes un déficit de serotonina. Vale? Accións que podedes facer de forma fácil para estimulala? Exposición solar, pois 15-20 minutos de luz solar pola mañán, por exemplo. Estimular que se produza. Consumo de tritófano. Donde o topamos? En plátanos, en ovos, en pavo, nas noces, vale? E pensamentos positivos. Fíjate. Entonces, recordar momentos felices. Collede fotos antiguas, se queredes poñeros. Isto é fácil de facer. O cerebro non distingue entre a realidade e o recordo. Entonces, revivir éxitos pasados xenera picos de serotonina. Entón, aí tendes recursos que podedes facer vos mesmas. Oxitocina, famosa hormona do vínculo e a calma, non? A típica na maternidade. Entón, axuda a contrarrestar o cortisol e estrés. Sabes que tiñamos estrés? Que iso está elevado nesta etapa. Que podemos facer? Abrazos de 20 segundos. Teñen que ser de 20 segundos. Así que abrazade 20 segundos porque o cerebro resistra ese contacto, vale? E dispara a secreción de oxitocina. O sea, que os que tendes, 20 segundos aí. Vale? De acordo? Ben, contacto físico e caricias. Inclúe contacto con mascotas e masaxes tamén. Ben, e practicar a xenerosidade, axudar os demais, facer favores, realizar voluntariado, axuda a que teñamos máis oxitocina. Fíjate. Vale? Vos estou dando un vuelco, ¿no? A la cabeza. Vale. Dopamina, hormona da motivación e do placer. O seu déficit causa falta de concentración, apatía, esa falta de placer, vale? Como estimulala? Pois celebrar pequenas metas, é dicir, se teño que conseguir algo grande, ir pouquiño a pouco, vale? Entonces poño isto conseguido, saber na lista de tareas, isto sí, pero non algo grande, senón pequeniño, debilio todo en pequeniño. Isto activa o que o sistema de recompensa de dopamina nos dispara. Ai, conseguín isto, pum, conseguín. Sabes como dos pasos que pongo tal? Lo has conseguido, ¿sí? Pues teño que andar 4.000 pasos e te pone conseguido. Buah, te dá un subidón, non? Dopamina, vale? Aí atendes. De acordo? Escoitar música que te apasione, por favor, escoitade música. Vos ponga dopamina a tope, ok? Duchas de agua fría. Isto practica moito os que practican yoga, vale? É rematar a ducha, a que fagades, con agua fría durante 30 segundiños, máis ou menos. Bueno, de todos os feitos, se non queredes facer iso, meteros na auga aquí do Atlántico, que, bueno, a tope para a produción de dopamina, co fría que está, te dá aí el subidón, de acordo? Sí? Pois que saibades que todo isto, vos estimula a produción de dopamina. GABA, o calmante natural, induce a relaxación e frena tú sabes este problema que teño aquí, que non se apaga, que ven e unha vez e tal, esos pensamentos circulares por ter o déficit de GABA. Accións para estimulala, respiración diafragmática completa, vale? 5 minutos de respiración profunda, vale? Donde alargo máis o que é a exhalación, vale? Hai unha típica, bueno, hai moitas, vale? Hai moitas técnicas de respiración. Hai unha que lle chaman ahora 4, 7, 8, que inspiro en 4, solto en 7, reteño en 7 e solto en 8.
tendes a escoitar dela. Hai moitas, vale? Isto pode ser, pero o importante é alargar moito máis a exhalación, de acordo? E iso o que activa o nervio vago e liberan GABA. Yoga e meditación, fundamental tamén, porque, mira, estábamos traballando elasticidade, vale? Todo isto e aparte pois, tamén nos estimula a produción de GABA, vale? E té verde ou kéfir, conteñen compostos que favorecen tamén que se produza. Endorfinas, o analxésico natural, vitales para combatir as dores articulares do que falábamos, deses dolores que me duele hasta aquí, esto e está aquí, e como me pode doler, e que parece que estou todo rígido e que, engrasar todo iso. Vale, aquí tendes un déficit destas endorfinas. E tamén para mellorar o estado de ánimo, vale? Que podemos facer? Rir a carcaixadas. A risoterapia, vale? Quedar con amigas, o que habíamos falado, todo este tipo de cousas que te axudan a rir, ponte pelis de risa cómicas, o sea, o que sexa, pero rir, vale? O humor e a risa liberan as endorfinas. Exercicio de intensidade moderada, por exemplo, camiñar, vale? A un paso lixeiro. E comer chocolate negro. A alguén non vos apetece de repente, non sei por qué, pero sí que me apetece, pero en sí que comería e sí. Pois aí está, estás estimulando tamén esa produción de endorfina. Que sexa chocolate negro, mínimo de 70% de cacao e pequeniñas porcións. Me dou este caprichitos para mí, vale? Me autocuidado. Melatonina, a hormona do sono, actúa no cerebro, regulando o ritmo circadiano que falábamos, que se altera tamén na menopausia. Accións para estimulala, pois o que falábamos das pantallas, vale? Xenón lumínica. 1 hora antes, apagar todo tipo de pantallas e tener tendencia de luz vermella. Cenas ricas en magnesio, que podemos utilizar para magnesio? Semillas de calabaza, almendras, espinacas, vale? E vos puxen así, por exemplo, un día, neurobioloxía do benestar, pois hoxe vou facer algo para producir estas neurotransmisores. Que fago? Pois para producir dopamina, pois hoxe me levanto e poño ducha fría e me poño metas pequenas, vou a facer a compra disto, vou a tal, e lo conseguí todo. Pois xa teño o meu nivel de dopamina, ok, por hoxe. Oxitocina, abrazo a alguén durante 20 segundos. Serotonina, 15 minutos de solar pola mañán. E GABA, respiración profunda antes de dormir. Isto podedes facer? É fácil incorporar ao noso día a día? Aí está. Ás veces hai que pensar tamén en cousas pequeniñas, vale? Que nos van a facer cambiar e ter esa percepción de calidade de vida e de benestar. De acordo? Conclusións. Busca axuda profesional se é necesario, vale? Según os síntomas, consultalos, se indicará que o que necesitas, se hai que actuar xa, se necesitas ter tratamentos, suplementación, todo isto do que estamos falando. Alimentación que sexe saudable, a nosa dieta mediterránea, exercicio, non olvides o entrenamento de forza, importante para a saúde dos nosos músculos, cambio de hábitos que xa vos dixen, con estes neurotransmisores que vos quixen facer como pequenos cambios na nosa vida, poden influir na nosa sensación de benestar, e o estrés, manter a rayo estrés, forma parte da nosa saúde mental e equilibrio emocional. E a saúde sexual non ten fecha de caducidade. Ok? Entón, sí que é importante tamén sabelo, vale? E que eres a protagonista da tua saúde, da importancia do autocuidado, e que eses pequenos hábitos moitas veces son terapéuticos, e que unha gran parte de mulleres con isto tamén melloran. Aínda que a mellores necesitan o mellor tamén tratamentos, pero isto tamén che vai axudar, vale? Alimentación equilibrada, exercicio regular, volvo a repetir sempre o mesmo, movimento, camiñar, bo descanso, tempo para ti, pois estes pequenos hábitos que fan grandes cambios. Importantísimo entonces centrarse onde? No autocuidado, unha etapa para escoitarte, para respetarte, para priorizarte, vale? Non estás perdendo nada, xa viviche todo o que tiñas que vivir. Estás a gañar conciencia e como queres vivir o resto da tua vida. Que non final de nada, é un comezo unha nova forma de vivirte. Máis libre, máis consciente, máis ti mesma, e que nunha enfermedade é unha transición. Vale a pena coitarse porque vamos a estar moitos anos nesta etapa, vale? E grazas a todas, vale? E me gusta esta frase de menopausia unha transición, para deixar ben posto esta transición de que pasamos a outra muller.
E coidarse é un acto de amor propio e que quererse é moi importante. Se non te queres ti, quen te vai a querer? O dito de sempre, vale? Quero agradecer de todos os sitios ao Concello por poder organizar estas charlas e facelas aquí no Salón de Plenos. Agradecer a Fimo Mela, que está aí, que antes non te saludei, perdón, disculpa, porque estaba aquí toda nerviosa, xa lle decía a Natalia, sí, a Diana, que estaba toda nerviosa, a min isto me empón, pero iso, que gracias a ti por ser impulsora, motivar, levarnos aí ano tras ano, veña, vamos a organizar outra vez, ella está a Fimo, pois, mantendo o tipo e mantendo o motor en marcha para levarnos adiante con facer estas charlas que eu creo que son moi interesantes, non? E gratuitas, que non lle damos o valor. Interesantes e gratuitas, vale? Daslle gracia a Diana por vir a traernos a súa sabiduría aquí, compartirla con nós, aclararnos un montón de cousas, darnos luz a todo o que sentimos e daros as gracias a vos por realmente poñer interés en este tema e espero que salgades de aquí pois, con outra visión, non? Que isto vos axude para bueno, pois, ter máis ganas para afrontar esta etapa que tendes na vosa vida con outra filosofía, non? Outra maneira de ver. Gracias. Aquí. Pois agora, se queredes facer preguntas, si vos interesa aportar algo, decir algo. A veces iso que pagan non creo que sea tan fácil, pero sí que pois, hai cosas que non te podes fazer o que pode causar pero non pode. Porque, bueno, tienes que ter patrimonialismo. Se eu sigo tendo a mesma vida que pero non facer isto. Porque isto, por outro, permites, bueno, pero esas cosas e das cosas que non tienen. Pero, bueno, si dar as gracias por dedicar a vos tempo. Realmente, porque sei que hai médico sí que traballa o día na charla, pois forma parte de ser un tempo libre, pois mejorar a súa charla e la libre. Nos escutamos, Me gusta e moitas gracias por ter esa visión, ese agradecemento, porque realmente iso, eu cando lle propuxen a ela, lle dixe, mira, que non se cobra nada, sabes? Ela non puxo ningún impedimento para isto e ben é certo que todos temos traballo, todos temos familia, vale? Poñamos en común, temos nenos pequenos que xa sabedes que levan e che absorben máis tempo e queren máis tempo de ti, e bueno, pois vir aquí é porque creemos no que, sabes, en que esta información ten que chegar. Sobre todo, que nos vayamos con la idea de que no hay que conformarse, ¿no? Esto de es lo que toca, es lo que te toca, es horrible esa frase, ¿no? Que ahora tengo incontinencia, es lo que te toca. Es que ahora tengo sofoco, es lo que te toca. Ya mi madre lo tuvo y no es lo que te toca. Es decir, nos decía, estamos 30 y tantos años en menopausia, ¿no? Fijaos que nosotros colocamos una edad normal de menopausia a los 45. Es decir, solo hablamos de menopausia precoz por debajo de los 40. Por lo tanto, 45 años, si es una edad de menopausia normal y no es infrecuente, más en Galicia, que vivimos mucho, ¿no? Que podamos acercarnos a los 90. No es raro que una mujer hoy en día. Eso sí, quiere decir que la menopausia es la mitad de tu vida. Es decir, en una mitad has hecho la prepuberal, la pubertad, tu vida reproductiva, y la otra mitad de tu vida ha estado postmenopausia, es decir, después de la última regla. Por lo tanto, no puede ser que eso sea ya me estoy jubilando de todo. No es una jubilación absolutamente nada. Simplemente hay una pérdida de vida fértil, pero las mujeres valemos para algo más, ¿no? Que para tener hijos, madre mía, ¿no? Entonces, también a veces si eres una persona depresiva, una persona que da, te puede vitaminar una vez que la tienes. Claro. Yo veo que si eres una persona positiva, que le da menos importancia. Hombre,
Se te duelen las articulaciones, pues muy positiva que seas. Exacto. Claro, depende moito dos síntomas que teñas, ¿no? Pero o máis importante eu penso eso, non me teño que conformar. Se a mí me pasa non sei que, vou e me din, é o que hai, porque tes unha menopausia, non. É dicir, Eso que pasaron os avós, os nais, e era, eu teño 67 anos, tuve unha menopausia a partir dos 46, e todo o que falabes ahora, todos os síntomas habidos e por haber, tiñen ser. E realmente paséinos pensando que bueno, o que dices ahora, que é o que toca, ¿no? Non hai moitos anos que me di conta que efectivamente non é o que toca, pero por qué? Porque agora mesmo sí que os que están ponendo a menopausia en valor, sí que é moi importante poner en valor, tamén é moi importante a que están facendo pois as matronas neste caso nos centros de saúde, que hasta hai pouco non había, como que me parece non sabía, nin era a persona adecuada. Por lo tanto, é moi importante a divulgación, moi importante charlas como estas, e que agora estas menopáusicas de agora mesmo, premenopáusicas, se iban pues, educar as súas fillas precisamente no pois. Se mi nai a mí me supera educar, pois eu a miña menopausia, que ademais foi precoz, podería, pois, logo que dices, os estróxenos, eu tuve un cáncer de mama, e, bueno, os estróxenos, madre mía, e agora, gracias a ti, estou conseguindo un mundo novo, vale? E está aí todo. Por lo tanto, toda esta información é imprescindible. Isto ten un valor moi calculado. E bueno, eu espero que, pouco a pouco, con este tipo de traballos e con esta información, sí podamos. Porque además isto é ir utilizando pouco a pouco para que as novas generacións se auculen un traballo maravilloso. Eu dou as gracias porque, oxalá, eu, na miña etapa menopáusica, de verdad, toda esta pasada, pudera ter todos estes conhecimentos. E nada, os agradezco moi nada. gracias a ti. Pero eu desexo muitos éxitos. Gracias. Eso vai un tema que, bueno, vas a permitir, Sí, claro. un tema que tocaste tamén que é moi importante, o estilinho mirarse a vulva. Tu tienes cada vez, eu tienes cada vez. O sea, mirarse a vulva, coñecer a tua vulva, ver como son os teus labios, como están, si están secos, si están pequeninos, si están mermando, si non están mermando, si son fornidos, si son delgados. E ir tanteando e conocendo e querendo. E é a única maneira, porque a vulva tamén se enferma. O sea, a vulva é un órgano do noso corpo, se enferma como calquer outro. E, sin embargo, non se cuida. Igual a vagina ainda se cuida máis, pero a vulva non. Na cuida, na cuidamos de as mulleres, non se cuida. Por lo tanto, eu falo moito, porque teño unha enfermedade vulvar, teño un líquen vulvares, líquen escleroso vulvar, e sei o que é moi duro, é dicir, non se sabe o líquen tampouco para mesmo, parece que estamos empezando, pero eu cando me enterei que tiña un líquen escleroso vulvar, estaba farta de recorrer todo tipo de especialistas, hasta que por fin vin o que era. Por lo tanto, pose un día importantísimo, non só polo líquen, por outras moitas enfermedades, e entre elas se quedaba vaginal e vulvar, é importantísimo combatir todos os días. Tes moita razón. Mira, o tema da vulva e demais é un tema tamén que préstase a unha certa filosofía, non? Porque se incluso vedes algúns escritos e demais, falaban da vagina, non? A vulva non era vulva, era vagina. Pero isto incluso en escritos a veces médicos, non? Por que? Probablemente hai unha cousa, se fijades, a vagina non xeraba ningún problema, non? É por onde nacen os nenos, donde temos a relación sexual masculina. Por tanto, que problema había en falar da vagina, non? Pero a vulva é o órgano da sensualidade, é un órgano puramente sensitivo, donde temos o tejido eréctil, non? Está asociado ao placer femenino.
hasta fai moi pouco non se falaba da vulva, non existía. Sí, fíjate que nosotros bromeamos moito entre ginecólogos, decíamos a vulva eso que che molesta para meter o espéculo. O sea, fíxate que nivel de decir que mal estamos valorando a vulva, non? Eu penso que eso tamén está cambiando moitísimo. Estamos noutra etapa xa, non? Dicir, a xente xa non lle importa tanto o todo o contrario. É dicir, eu podo dicir, me pica aquí, me molesta aquí, me doe ali, noto que isto... A xente xoven incluso, non? Non me gusta os meus labios, nos quero cambiar. É dicir, se miran, non? Hai tamén outro debate, que vulva é a ideal, que non hai. Xa sabedes que hai tantas vulvas como mulleres, pero bueno, aí tamén podíamos debatir moito. O importante que se debate se está falando de algo que antes non se falaba. E aí hai importancia tamén enorme, non? Tamén de quitar ese tabú de falar da vulva, non? Probablemente por esa relación que tiña quizá co placer na muller, non? Que a vagina non estaba relacionada exactamente co placer femenino, non? Moi ben, pois, nada, aí, a tomar as cervezas de os viños agora, non? De amizade, non? Aquí. Solo sábado, bueno. Moi ben, pois nada, moitas gracias a todos. Gracias.